La 13. Moi bo día a todos e a todas. O Bloque Nacionalista Galego presentou o 14 de xullo unha iniciativa neste Parlamento porque o 8 de xullo dese mesmo mes iniciárase máis unha vez un ataque indiscriminado, xenocida de Israel contra Palestina, en este caso contra os territorios de Gaza. Palestina foi marxinada historicamente do dereito de autodeterminación dos povos, primeiro a respecto da potencia colonizadora do Reino Unido, logo de Francia, e agora pois do Estado de Israel, que tras a súa constitución o 15 de maio de 1948 iniciou desde o principio unha posición de non respecto dese acordo polo cal se constituían dous estados en igualdade de condicións con soberanía os dous estados e con territorio os dous estados. Máis de 60 anos de conflito, xa que desde ese momento de 1948 Israel iniciou un percurso de limpeza étnica dos territorios palestinos. O obxectivo político de Israel é ter única e exclusivamente un Estado xudeo para o cal lle é absolutamente preciso erradicar a poboación de Palestina. Baixo o lema unha terra sin xente para unha xente sin terra, cousa que se encargou de predicar por terra, mar e aire, pero que é absolutamente mentira, iniciou masacres, desplazamentos forzosos, un puro e duro apartheid que moitos dos que logo alaban e alabaron a posición de Nelson Mandela e da súa loita por a liberación do pobo de Sudáfrica e do apartheid, dende logo non teñen a mesma posición a respecto da posición que Israel e o apartheid que comete co pobo palestino. Un Estado confesional con ideoloxía excluinte como é o sionismo, que considera que o seu proceso estatal está inconcluso e segue edificando asentamentos e desplazando os palestinos, arrebatándolle as súas terras. Israel sempre tivo argumentos para non negociar e sempre se aliou coas potencias de turno, Reino Unido, Francia, Estados Unidos de América, para consolidar a súa posición. Non respeta o dereito internacional, nin o dereito internacional humanitario, nin os dereitos humanos. Israel todo o fundamenta na súa seguridade nacional, no seu espacio vital, nas razóns de Estado e nas razóns que eles esgrimen de considerarse o pobo elexido. Estamos frente á imposibilidade do pobo palestino de exercer o seu dereito de vivir libre, soberano e vivir na súa terra. Son tratados como unha raza inferior por Israel. Están instalados nun auténtico, como decía, apartheid, onde o único que hai son normas discriminatorias. Os palestinos de Cisjordania viven baixo ocupación e o resto no campo de concentración de Gaza. Israel, e eu vou no decir sin ningún pano quente, ten sometido o pobo palestino a un campo de concentración e exerce un campo de exterminio en Gaza co pobo palestino. Así de crudo e dura é a realidade. O 90% da poboación residente na Franja de Gaza está constituída por refuxiados que viven hacinados en 300 kilómetros cadrados. Prisioneiros, pois que Israel controla os accesos aéreos, os accesos terrestres e os accesos marítimos. Israel vulnera absolutamente todos os dereitos internacionais. Leva a cabo unha ocupación que supón unha forma de colonización que viola o artículo 49 da Cuarta Convención de Xinebra do 49, a reiteradas resolucións de condena do Consello de Seguridade da ONU, 446, 465, 298, é dicir, absolutamente todos son condeas de papel mollado porque os asentamentos siguen medrando usando o exército a favor dos ocupantes e control dos ocupados. Ocupación que significa contar con balados. Existe o balado da vergonza do que casi nunca se fala, un balado que separa palestinos de palestinas, palestinos entre sí, un balado de máis de 8 metros de altura, un balado de 700 kilómetros de longo, un balado controlado por Israel que decide quen entra, quen sale e en que condicións. Distancias que poden significar 10 minutos ou 3 horas a recorrer según a decisión de Israel de permitir aos palestinos ir ou non ir.
Humillación, demostración brutal de forza. Israel ten sometida a Palestina a ese campo de concentración e a Gaza a ese campo de exterminio. Unha ocupación ilegal, como dixen antes, unha ocupación que as resolucións internacionais din que é injusta e ilexítima e que, ademais, Israel o que fai é discriminar constantemente a poboación. Quere impedir que os palestinos teñan o Estado que lles foi recoñecido a Israel. Queren impedir o que eles si teñen. Israel quere o Estado sionista, considérase ese pobo elexido e considéranse víctimas, fan moitos esforzos porque non se esqueza a súa posición de víctimas e, dende logo, o BNG recoñece esa posición de víctima aos que foron sometidos polo nazismo durante a Segunda Guerra Mundial, pero, dende logo, esa situación non lles dá dereito a convertirse en verdugos, a convertirse en colonialistas, imperialistas e racistas, que é a posición que están a manter co pobo palestino. Israel en este momento é un Estado terrorista, exerce o terror, ten tropas de ocupación coloniais no territorio que legalmente lle corresponde a Palestina, acomete accións imperiais e a ocupación deses territorios que son de Palestina. Négalle a Palestina o dereito que el ten e que a comunidade internacional lle recoñeceu aos dous povos: ter un Estado en igualdade de dereitos, ter un Estado soberano a pesar das decisións da ONU que garantizan a existencia deses dous Estados, de Israel e de Palestina. Pero esa non é a realidade deste momento. Por eso, o BNG trae aquí esta iniciativa de condena á agresión de Israel contra o pobo palestiniano, de condena desta criminal ofensiva militar contra a fraixa de Gaza, que cando presentamos a iniciativa o 14 de xullo iban 100 mortos, pero que o saldo final é de 2.127 mortos palestinos asesinados, palestinos e palestinas, dos cales máis de 600 son nenos e nenas, co cal que ninguén veña aquí a decir que estamos diante dunha situación de igualdade entre os dous povos, porque, dende logo, non é así. Esta ofensiva o que culmina é un período de intensificación de constantes accións represivas do exército de ocupación de Israel en todo o territorio de Palestina. Con unha campaña de impunidade contra as poblacións palestinas, con a demolición indiscriminada de casas, asesinatos, a prisión de centenares de persoas, incluindo, como dixen antes, a centos de nenos e nenas, a diputados do Consello Legislativo de Palestina, unha acción criminal de Israel contra o pobo de Palestina. Ven de confirmar aquelo que era xa unha evidencia, que o proceso de negociación promovido teóricamente polos Estados Unidos non tiña outro obxectivo senón o de tentar impoñer e consagrar a aceptación efectiva de Palestina, a súa capitulación, a súa abdicación dos seus dereitos nacionais a vivir na súa terra, a vivir dos seus recursos e a decidir o que queren facer con eles. Como as declaracións de altos responsables da Administración de Estados Unidos confirman, a campaña militar de Israel realizada co continuo apoio político, diplomático e militar de Estados Unidos, ca atitude morna da Unión Europea que se agocha ou ben no silencio ou nun falso discurso equidistante que non deixa de ser cómplice efectiva con a política terrorista que acomete Israel. Estamos diante dunha agresión ilegal e ilexítima de Israel contra Palestina. Por eso, o Bloque Nacionalista Galego considera que non podemos, o Parlamento galego non pode ser un espectador diante desta situación e traemos esta iniciativa onde exiximos con contundencia, primeiro, como non podía ser de outro xeito, mostramos a solidaridade co pobo palestino, a condena a estes ataques, a política xenocida que se está a cometer co pobo palestino e demandamos do goberno galego que se dirixa ao goberno español para exixir
do goberno hebreo o cese inmediato dos bombardeos, que en este momento cesaron, pero dende logo ese alto ao fogo non é satisfactorio, ter unha actuación contundente, non tibia, nin, xa remato, señora presidenta, nin de imos facer, senón de exixir unha actuación contundente tanto a Unión Europea como as Nacións Unidas e que Israel respete o dereito internacional, que non é outro que recoñecer que Palestina ten dereito ao seu Estado e ten dereito a vivir libremente na súa terra. Moitas grazas.